Ola, boa tarde, benvidos a esta nova sesión do mes de deseño de Gallaspec. Ola, no día de hoxe vamos a ver como crear unha página web dende cero con WordPress de dous maneiras diferentes, co constructor e co editor de wordpress.com e coa propia aplicación de wordpress.org que nos podemos descargar. WordPress a día de hoxe poderíase dicir que é prácticamente un estándar a hora de crear páxinas web. WordPress, para quen non o coñeza, é un software que se lanzou originalmente no ano 2003 e que estaba enfocado, cando se creou, a creación de páxinas web en xeral, ¿no? de calquera tipo, pero popularizouse na creación de blogs e revistas digitais, digamos. É dicir, subir contido, porque as posibilidades de WordPress como xestor de contido son moi grandes. Probablemente o máis sinxelo de usar que hai ahora mesmo en internet. Actualmente sí que se utiliza para crear todo tipo de páxinas web. Por qué? Porque WordPress, a base que ten... No. O querías compartir ya a pantalla? No. WordPress o que ten é que é un software libre. É o seu código fonte, a estrutura de WordPress, por así decirlo, pode ser estudiado, modificado e utilizado libremente para calquera dos nosos proxectos. Non hai que pagar nada por utilizalo. E por que é dos máis usados tamén? A parte da licencia, porque é moi fácil de usar, ten unha gran capacidade para xestionar contidos e hai unha enorme comunidade de xente creando complementos, apariencias, todo tipo de accesorios que fan a ferramenta máis potente, tanto para crear páxinas web como tendas online, incluso foros. WordPress é un proxecto que comezou como decía, no ano 2003, e hoxe en día xa é o máis famoso do mundo, ¿no?, para crear páxinas web. Estímase que hoxe en día representa case a metade das webs de internet están feitas en WordPress, ao redor do 43%. Cal é a diferencia principal? Cando buscamos WordPress en Google, aparecen dous resultados. Un é wordpress.com, que é esta. WordPress.com é un produto que fixo a Fundación WordPress para creación de páxinas web que ten unha parte gratuita e unha parte de pago. Vamos a ver agora como crear unha páxina web gratuita e que limitacións ten con este sistema. E por outro lado, WordPress tamén ten a Fundación WordPress, que é wordpress.org, que é a web onde nos podemos descargar o código fonte do programa, o software, digamos, que é este, wordpress.org, no noso idioma. Aí está en múltiples idiomas. Este é o que instalamos no noso hosting, digamos. Comezando con wordpress.com, aquí nos fala un pouco de como funciona e que se pode facer, que nos fala de que hai temas, plantillas e que tipo de páxinas podemos facer. E dende aquí podemos registrarnos en comezar. O sea, teño aquí unha conta creada, valeira aínda. Cando nos registramos, aparece este dashboard. Este dashboard é por se seguimos outras páxinas en WordPress, estamos en unha lista de difusión, pero realmente non vamos a utilizar moito, porque para comezar, cando facemos a conta, vai aparecer esta ventana. Nesta ventana xa nos di crear a nosa primeiro sitio web, ¿no? Unha primeira aproximación a nosa idea. Cando non temos ningún, aquí podemos importar sitios máis opcións, ¿no? Vamos a crear o noso primeiro sitio web. O primeiro que hai que facer é elegir un dominio. Os dominios en internet é como
a nosa dirección de casa, ¿no? Por así decirlo. En internet o que funciona, o sea, o alosamento funciona con IPs, que son números. E como é moi complicado lembrarnos de todos os números que hai de todas as direccións, por exemplo, en vez de google.com teria que poñer números. Por eso se inventaron o dominio, dito dunha maneira sinxela. E o dominio é como vai a xente a buscar a nosa página. No caso de wordpress.com, danos varias opcións. Danos a opción de un .blog, que, como di aquí, é gratis o primeiro ano, e despois son 22 euros, e danos a opción a mercar xa directamente aquí un dominio. Se queremos un gratis, vai a ser un subdominio dentro de wordpress.com. Vai ser, por exemplo, no meu caso, mesdedeseño.wordpress.com. Isto para comezar a facer as nosas páxinas web, igual é o que eu faría, non? Este ou o que é gratis o primeiro ano. Pero vamos a comezar co que é gratis, wordpress.com. Esta vai ser a nosa dirección para compartir. Aquí, unha vez que crecimos o dominio, vanos a decir cal é os plans que ten wordpress.com, non? O gratis, que é o plan gratuito, e o personal, etcétera, etcétera. Nos vamos a utilizar o plan gratuito. Aquí vai facendo configuracións para comezar a facer a nosa página web. Aquí, cales son os teus obxectivos? Tengo aquí uns temas para elegir, ¿no? Escribir e publicar, é dicir, como un blog ou unha revista, promocionarme a mí mesmo ou a miña empresa como unha landing page, importar contido de outra web, unha tenda online ou, bueno, visito rápidamente, que é unha opción premium. Nos, o que queremos é promocionarnos a nós mesmos ou a nosa empresa, ¿no? A continuar. De que trata o teu sitio web? A categoría é para que despois WordPress nos susira plantillas baseadas no noso ámbito, digamos. Por exemplo, se isto é de deseño web, está o noso proxecto, aquí hai deseño e desarrollo web, pero hai bastantes máis, ¿no? Ou outra cousa. Por exemplo, se seleccionamos deseño, xa nos leva a parte de elegir unha plantilla. E como xa é de deseño, xa nos vai a filtrar plantillas de ese estilo. Estas tres, por exemplo, para comenzar un portafolio. E tes todas as relacionadas que se poderían utilizar en deseño e desarrollo web, ¿no? Hai algunhas que son premium, ¿no? Que está aquí con esta estreliña. A maioría son gratuitas, pero sí que hai algunha que é premium. Que sabemos que estas empresas sempre deixan aí algo capado, ¿no? Na versión gratuita para que nos pasemos a premium. Pero coas opcións gratuitas xa podemos facer a página web. Algúnas son de WooCommerce con Business, que tamén é a versión de pago, pero para facer unha página web que é unha landing page, vamos a utilizar unha plantilla gratuita que máis se adapte. Por exemplo, se queremos facer unha página que nos gusta, aquí non hai que fixarse na temática plantilla, senón a idea que temos nos na cabeza de como debería verse a nosa web, ¿no? Por exemplo, temos esta, que a mí me gusta como se ve, e podemos vela aquí. Se facemos clic, cárgase unha vista previa de como quedaría, con unha imaxe aquí á dereita, un texto e diferentes imaxes e opcións. Os tres iconos aquí indícanos como se ve en escritorio, en tablet e en móvil. E así tamén podemos ver como se ve en diferentes formatos, como se ve o menú, como se ve o P de página. Isto non é unha aproximación que fai WordPress, depois habería que verlo no móvil, realmente. E vamos a elegir esta plantilla, sería empezar con Marl, que é o nome da plantilla. Esta nos está aplicando a plantilla que elegimos o noso sitio web. Aquí se nos di
o teu sitio web xa está listo. Vale, aquí danos algunha opción como eles un dominio, escribe a túa primeira entrada ou edita o deseño. Eso podemos deixalo para máis tarde. Xa podemos ir directamente a publicar o teu sitio web. Isto que vai facer é que o noso sitio xa está online, así de sinxelo. Xa podemos dar aquí a visitar sitio e xa temos unha página online que é mesdeseñowordpress.wordpress.com. O ser a versión gratuita ten este banner aquí que xa nos di que podes eliminalo co plan de pago e ten aquí o de blog de wordpress.com. Arriba a dirección de .wordpress.com. Isto para comezar a deseñar e traballar con web, se nunca o fixemos, é a mellor opción, porque xa temos unha página online que podemos compartir para un proxecto persoal, por exemplo, ¿no? Así de sincero se fai. Ten estas limitacións, pero claro, está pensado para isto, para proxectos persoais. Se queremos algo profesional con este sistema de edición, xa temos os planes de pago, que é o máis recomendable. Na nosa página de inicio vamos a ver algo así. Este dashboard, este escritorio, é común a todas as versiones de WordPress, tanto wordpress.com como wordpress.org. Ainda que wordpress.org é un pouco diferente, que vamos a ver nun rato. Pero aquí xa ten como as opcións principais de calquer sitio web, ¿no? Aquí xa nos di, has publicado tu sitio web, perfecto, podemos configuralo. Hai que poñer un nome ao sitio, que o nome é o título que se ve arriba, ahora pon título del sitio. Hai que configuralo, ¿no? Sería, no noso caso, por exemplo, mes de deseño. Na descripción corta del sitio web, isto que fai referencia de que vai o noso sitio web para que apareza na búsqueda de Google debaixo do nome do noso sitio. Por exemplo, se mes de deseño é un ciclo de charlas sobre deseño, pois podemos poñelo tal cual, ciclo de charlas sobre deseño e comunicación. Tanto para que a xente que atopa entrada en Google sepa de que vai o noso sitio web e o propio robot de Google, ao indexar a página, xa nos coloque na categoría deseño, comunicación. Aquí é moi importante utilizar palabras clave, ¿no? Keywords en inglés. Que eso é algo máis de SEO orgánico, que podemos facer xa directamente aquí. É dicir, se eu poño no meu título do sitio web deseño e na descripción deseño, vamos a facer que o robot de Google e outros buscadores funcione mellor cando a xente que busque deseño, empresas de deseño en Google, para registralo, vaya. Hai que ter en conta estes pequenos detalles. A veces poñendo outros tipos de títulos podemos ser moi creativos, pero sempre é recomendable, por exemplo, se o noso título é algo así como mes de deseño, non ten a palabra clave, pero sí que podemos poñelo no título como mes de deseño tal, ciclo de charlas sobre deseño e comunicación, que tamén valdría, ¿no? E facer aquí na descripción corta do sitio web algo máis longo. Unha maneira ou outra está ben. O importante é utilizar palabras clave. Aquí podemos continuar. Vale, aquí podemos darnos a opción de crear un logotipo, aquí cambiar o icono, que é o iconiño este en vez de WordPress, podese cambiar por outra imaxe. Aquí nos dice subir imaxes, temos 1 GB de espacio para utilizar. Aquí podemos subir arquivos, por exemplo, vamos a utilizar o Xunta de Galicia, e podemos editala. Por exemplo, se queremos utilizar só o icono, podemos recortalo.
Este editor é moi básico, pero sirve para este tipo de cousas, para recortar unha imaxe que nos interesa. Esa estaría. Ten a súa propia URL, este logo, e aquí podemos cambiar o título da imaxe, o texto alternativo, o alt, que decir, é de accesibilidade web, para se non se carga a imaxe, que a xente sepa que é a imaxe, logo do sitio web de deseño, e unha descripción da imaxe, polo mesmo, se non carga, para saber de que vai a imaxe. Continuamos. O ser un favicon, que o icono da pestaña ten que ser cadrado, así que xa nos vai a facer este recorte, en que estamos aí onde unha cousa representativa do noso logotipo. Este o ser rectangular non vai entrar enteiro, así que temos que facer un recorte donde sexa representativo. Damos a listo esa carga. Xa se carga automáticamente os cambios. É unha das cousas boas que ten. Vemos a nosa dirección, que podemos personalizarlo, o idioma da páxina, que isto é importante para o SEO de Google, a zona horaria para cando publiquemos unha entrada que poña a hora nosa, cando publicamos, ainda que podemos poñer outra páxina, outro fuso horario, por se o noso negocio está enfocado a outro país, por exemplo, que ten outro fuso horario, e que non quede raro que publicamos entradas ás 4 da mañá, non? Pois aquí é onde podemos controlar. A privacidade é un sitio que está en creación, que xa é público ou privado, que só podemos ver nós. O noso, en este caso, é unha web pública. Créditos a pie de páxina, aquí podes cambiálo e con estes axustes xa estaría, que son os axustes básicos para comezar a facer unha página web. Vale, aquí xa nos di actualiza o diseño do teu sitio. Aquí dinos que vamos tardar uns 20 minutos. É unha estimación que fai WordPress de a media que tarda xente en editalo, non? Vamos a facelo, digamos, en menos tempo, non? Explicando un pouco como funciona un pouco o editor de bloques de WordPress.com. Este editor, como podes ver, ten este tipo de navegación. É dicir, aquí temos unha visita guiada que nos di que fai cada cousa, ¿no? Bloques, como funcionan os bloques, que podemos seleccionar cada parte do bloque, como engadir novos bloques, as opcións que hai nos bloques, que hai opcións a maiores, e depois temos aí listas e máis opcións avanzadas. Isto en que se traduce? Por exemplo, isto é un header que se chama, é dicir, o logo do sitio máis o título do noso sitio. Isto é o body, a parte onde editamos. Isto é o footer, o pé de páxina, non? Neste caso queremos editar o header, non? Se pon aquí, header, vale. Que é o principal do header? O logo do sitio. Añadir un logotipo do sitio. Como xa temos este, pero está recortado, vamos a engadir un novo. Aquí, añadir archivos, engadir arquivos, engadimos o noso logo completo e o insertamos. E aquí podemos cambiar, dunha maneira sinxela, o tamaño do logo e como se vería. Aquí podemos mover o logo dun lado a outro. Reemplazar arquivos, que este é un logo do sitio. Un estilo por defecto. O estilo, ten varios estilos do logo redondeado, coas esquinas redondeadas. Vamos a poñelo por defecto. Aquí ten as diferentes opcións. Vale.
podemos facelo máis pequeno e máis grande. Vamos a deixalo así. Por que non se ve o noso logo enteiro? Porque nesta plantilla utiliza este tipo de logo, ¿no? Que é máis icono. Utiliza o noso título da página web, que podemos facer máis grande neste caso, é un encabezado, aí ten H1, H2, diferentes tipos de encabezados. E podemos editar dende aquí tamén o nome, ¿no? Podemos quitar a descripción corta e aquí deixar só mes de deseño. Así como funciona este editor. Esta parte sería o menú, que se pode editar dende a outra acción da página. A medida que queremos páxinas, aparecerán aquí directamente no menú. Vale. E todo o bloque, cando seleccionamos o bloque header, podemos editalo. No bloque header podemos engadir novos bloques, por exemplo, outro encabezado. Podemos engadir bloques aquí. O que nos interesa ahora mesmo é editar o body. Se é así, quedaría listo. Vamos a editar a página principal. Por exemplo, este texto que aquí se nos ve demasiado grande, aquí podemos editalo cos estilos que xa nos da plantilla. Isto en WordPress.com é unha cousa que non podemos editar, os estilos, porque os estilos xa veñen coa plantilla. Simplemente temos que elexir o que máis asusta o noso deseño, ¿no? O noso sitio web. Os estilos que xa veñen aquí predeterminados. Podemos editar o que nos vai deixando por aquí a propia plantilla. Por exemplo, neste bloque de aquí, podemos ir editando por exemplo, podemos facer resaltar o texto podemos poñelo en negrita, podemos poñelo en cursiva, podemos facer diferentes configuracións. É bastante limitado porque non deixa de ser a versión gratuita de WordPress. Pero para comezar a facer a nosa página web, por exemplo, aquí sería mes de deseño dedicado a comunicación, por exemplo. Este botón é o enlace que nos leva aquí. Estes enlaces podemos editalos, que nos leve a outra dirección, ¿no? Se temos, por exemplo, inscríbete aquí, ponemos aquí a dirección web, direccionweb.com, e aplicamos o enlace. E o texto podemos cambiarlo, por exemplo, inscríbete. Aquí en WordPress.com podemos ir editando todos los bloques que vemos, adaptándoos o noso contido. Tamén o que podemos facer é eliminar bloques que non nos interesan. Por exemplo, se vemos que este contido non o podemos encher, podemos eliminar o bloque. Vemos como este recadro ocupa todo isto. Temos que ir eliminando estes bloques, eliminar esa imaxen, eliminar a columna, aquí nos quedou outra columna, e xa nos queda o espacio libre.
Esto é moi parecido a como funciona, por exemplo, MailChimp, que tamén nos dá este tipo de configuracións para engadir bloques, ¿no? Aquí sempre ten este botón de engadir un bloque, que podemos engadir, ver todos os bloques. Temos aquí todo o que podemos engadir a nosa página web. Desde un párrafo, un encabezado, unha lista, un código HTML, por exemplo, de un Google Maps, un vídeo, texto preformateado, é dicir, textos en formato. Podemos engadir unha cita, só hai que arrastralo ao espacio de traballo. Simplemente hai que pinchar e arrastrar. Por exemplo, quero facer unha galería, a levo donde eu queira, pode ser incluso na parte de arriba ou abaixo. Por exemplo, quero unha galería que este na parte de arriba, esa movo aquí. Subimos as diferentes imaxes. Por exemplo, estas tres. Esa cargaría a galería. WordPress, ao final, é moi doado na maneira de que tende de xestionar o contido, porque en poucos clics xa podemos ir facendo cousas, non, na nosa página. Se vemos a parte dos bloques, sempre en engadir bloques, ver todos, temos aquí diferentes, por exemplo, estilos de páxinas. Vamos a ir un momento á página principal, que volvendo aquí. Guardando o noso contido. Aquí podemos ver como vai cambiando. Se actualizamos. Vale, vamos a volver ao noso sitio. Que aquí no escritor de WordPress, mi sitio. Para crear páginas novas, está en páginas. Aquí podemos ver un listado das páginas que temos unha página home, que é a que ven por defecto, e podemos engadir novas páginas. Unha página nova pode ser, por exemplo, un contacto, unha galería de proxectos, pode ser unha ficha dun produto. Xa aquí nos vai a poñer, como sempre, plantillas ou unha página en blanco. Vamos a facer esta vez unha página en blanco para ver como se iría, como comezar o deseño dende cero, ¿no? Con WordPress. Aquí sempre nos vai a exixir un título, este vai ser, por exemplo, unha página de contacto. Vale, aquí nos di que podemos teclear barra para elegir un bloque. Esa podemos engadir diferentes tipos de bloque, ¿no? Por exemplo, un encabezado, contacta con nos, por exemplo. Outro bloque, que sería un texto, que é párrafo. O párrafo de texto tamén serve para facer outros comandos, pero neste caso vamos a poñer un texto. Por exemplo, o de este texto. Aquí podemos facer un pouco a edición, texto centrado, texto á esquerda, texto en negrita, poñer enlaces. E máis opción, justificar o texto, está un pouco escondido, pero que non se utiliza. E máis opcións aquí. Depois podemos poñer outro bloque, que é esa, un
unha imaxe. Aquí vemos que só temos o de galería, eso estaría en imagen. Se ten un buscador, se buscamos, por exemplo, en imagen, facemos clic, xa se vai engadindo. Como xa temos fotos subidas á galería, podemos utilizar da biblioteca de medios ou de Google Fotos, Pexels ou Benverse. Pexels, por exemplo, é un repositorio gratuito de fotografías. Que só temos que buscar un termo, por exemplo, mar. Que ahora mismo non está funcionando, pero é un repositorio gratuito de fotografías. Google Fotos enlazado a nosa conta de Google, ou da que xa temos da biblioteca de medios, subidas de antes. Sempre quedan aquí na biblioteca as imaxes, non hai que volver a subilas sempre. E podemos insertar esta, por exemplo. Despois teríamos outro contacto, por exemplo, un formulario. Vale, que é un formulario? O formulario son campos donde unha persoa pode poñerse en contacto con nós directamente a través de uns campos que pode encher de texto. Por exemplo, un formulario de contacto, de confirmación dunha entrada, de registro. O máis típico é do contacto, que ten un nome, un correo e a mensaxe. A donde vai a chegar esta mensaxe? Ao correo co que nos registramos en WordPress. Se non nos gusta como quedou o deseño, os bloques, digamos, se queremos que, por exemplo, o formulario vaya en riba, só hai que movelo así. O formulario ten diferentes estilos. Un estilo animado, que fai esta animación, ou un estilo así, máis sinxelo, digamos. Hai diferentes estilos de formulario, como podemos ver. E despois, para publicar unha página, simplemente damos a publicar. Se está listo para publicar, visibilidade público, privado. Se podemos publicar, pero que só podamos vernos, queda como privada. Publicar inmediatamente ou unha hora en concreto, ou un día. E vistas previas sociales, se temos un plugin de Jet Engine para ver como quedaría en Google, ¿no? A entrada. En público se queda o botón de publicar, o botón azul. Esa se publica. Damos a ver a página, esa se ve aquí, contacta con nós, o noso formulario que xa funciona, o botón que xa funciona, que nos di que hai que indicar un correo. Vamos a poñer este correo. E ves que funciona ese formulario. Tu mensaje xa enviado. O formulario xa non hai que configurarlo, xa está funcionando. Xa nos está chegando o correo co que nos registramos en WordPress. E automáticamente a página tamén se aparece no menú. Se temos dúas páxinas creadas. Así de sinxelo é crear as páxinas en WordPress. Tamén en WordPress, a volver sempre a mi sitio aquí, temos diferentes opcións que nos aparecen na columna da esquerda, que son, por exemplo, a da apariencia, que podemos cambiar o tema que elegimos ao principio, por se non vemos que non nos encaixa ou que cambiamos o estilo da página. Temos aquí bastantes temas para elegir. Podemos cambiar o estilo do tema, personalizar o que nos dice WordPress, o tema que temos elegido. Aquí podemos cambiar o logotipo, os menús, porque por defecto o menú xa se vai crear automáticamente, pero que podemos crear novos menús. Por exemplo, o menú do header. Donde vai estar? Na navegación principal, é dicir, no header. O menú de redes sociais é o de abaixo. Vale, aquí engadir elementos.
que serían as páxinas que temos. Podemos elegir entre páxinas, entradas, categorías e etiquetas. Vamos a engadir as dúas páxinas que creamos. Unha que é a páxina de inicio e a páxina. Guardamos os cambios. E xa temos un novo menú creado na navegación principal. Despois temos ajustes da página de inicio, é dicir, que podemos facer que calquera das nosas páxinas sexa a página principal. Se cambio a contacto, agora cando entre no meu dominio, vaise cambiar a páxina que se ve ao principio, que pode ser esta. Unha configuración que se pode cambiar moi facilmente dende aquí. Para Home, páxina de entradas, é a páxina que recopila todas as nosas entradas de blog, que é unha cousa que vamos a ver agora. En personalizar, tamén temos as cores do sitio, que aquí non se poden editar só con o editor de sitio, é dicir, con este. Eso depende da plantilla que utilicemos. As fontes o mismo. E a maiores podemos engadir CSS, que se controlamos de código CSS, é dicir, estilos de web, podemos facer aquí, pero coa versión premium. Isto sería parte de personalizar os temas. En apariencia, personalizar. Despois está os plugins, con a parte moi importante de WordPress, que na súa versión gratuita temos acceso a plugins imprescindibles que nos van a facilitar un pouco a vida, ¿no? Por exemplo, Yoast SEO, que nos vai a dar unha puntuación de como estamos redactando as nosas entradas de contido para que sea amigable con Google e con redes sociais, WooCommerce para convertir a nosa página en tenda online. Hai aquí opcións, ¿no? Hai milleiros de plugins e algunos moi potentes, ¿no? Co que trae WordPress por defecto xa podemos facer prácticamente todo, ¿no? Aquí temos, por exemplo, nos fai falta un plugin para galerías de imaxes. Xa nos vai a aparecer diferentes plugins. Para poder utilizalos, algúns van a ser no plan de pago de WordPress.com. Sí que os plugins son gratuitos, pero podemos, para poder instalalos, hai que ter, por exemplo, aquí no plan Business. Outros son de outro tipo de planes. Por eso, aparte de plugins, podemos utilizar algúns que xa veñen aquí recomendados como imprescindibles, pero outros non. Vamos a ver na versión gratuita de WordPress que isto non está capado, que podemos utilizarlos todos. Despois, en usuarios, podemos engadir membros do equipo para que editen entradas ou creen entradas. E despois, en herramientas e ajustes, hai diferentes configuracións da página web, ¿no? Que xa veñen aquí explicadas un pouco, ¿no? Importar de outros sitios web, exportar os nosos datos. En marketing temos aquí como os plugins e un pouco de opcións de marketing. En ajustes era a página que vimos ao principio, os xenerais, rendemento de SEO, como se vería a página, un pouco lectura sería da página de inicio e como se verían un pouco as configuracións, medios, asustes das imaxes, pero estas son configuracións que non hai que tocar moito, que simplemente co que ven por defecto xa estaría. Isto sería un pouco o que é WordPress.com. É como unha versión para comezar de que vai WordPress se non dispoñemos dun hosting privado para empezar a traballar con el, ¿no? A outra opción que se manexa normalmente, e a máis utilizada hoxe en día, é WordPress.org.
En que aquí ven se entras en wordpress.org en inglés, está en castelán e en galego tamén. Aquí falanos un pouco de que WordPress é unha plataforma superpotente que se podes soñalo, pois crealo, non? Eles o que venden é que a web ten que ser elegante, ten que ser sinxela, accesible, democrática, para que todo o mundo poda crear páxinas web, non? Para descargar WordPress, só hai que darlle o botón de conseguir WordPress e te podes descargalo aquí directamente. Un zip con WordPress, a última versión. Se queremos o WordPress no noso idioma, o máis sinxelo é buscar en Google WordPress, por exemplo, en español. E se nos aparece aquí directamente a versión en español, que é WordPress España, que é a mesma versión, pero adaptada, pero traducida. Se nos descarga a última versión, a 6.1.1. Agora non vamos a ver como a instalación dun WordPress, pero son pasos moi sinxelos. Simplemente hai que descargarse un arquivo, que é un arquivo .zip, que ten esta estructura de carpetas que temos que pegar no noso hosting vía FTP. Algúns hostings xa teñen un instalador propio de WordPress que fai exactamente o mesmo. Copia estes arquivos na carpeta do FTP principal, en www ou http docs na raíz da página web. E despois instalar o WordPress sería poñer os datos do noso hosting, da base de datos, e instalalo. Cando instalamos un WordPress dende cero, no noso hosting, aparece que ten WordPress.6.1. Ten menos opcións a priori que a de WordPress.com, porque é unha web pensada para crear todo dende cero. A día de hoxe, hai moitos plugins que nos facilitan a vida a hora de crear páxinas web en WordPress. Ven por defecto cun tema, só temos un tema, non hai plugins, ou hai dous plugins que, bueno, para ver como funcionan os plugins, pero son plugins de proba que se poden eliminar. O noso sitio agora mesmo ves así, sen contido. O único contido hai unha entrada de proba que podemos facer clic. O único contido que temos unha entrada de proba con comentario. Isto é o que temos. A partir de aquí temos que facer a nosa página web dende cero. Isto parece algo desafiante, pero só vamos a ver que é algo super sinxelo. Eu recomendo sempre, se podemos, esta opción, un WordPress instalado no hosting dende cero. Hai configuracións que temos que facer xa de inicio, que isto é, vamos a facelo un pouco así, o básico, para que sexa unha página xa funcional. Ahora mesmo a página xa está online. O que podemos facer en ir primeiro comezando por abaixo, en ajustes generales, podemos cambiar o nome da página web. Página de prueba, pues sería mes de diseño. Sabes como cambia tamén arriba o nome, a descripción corta, dirección de WordPress, aquí xa nos pilla por defecto o noso hosting, o noso dominio, o correo electrónico, diferentes configuraciones de hora e data. Facemos cambios. O único que cambiamos foi o título do sitio e a descripción, o resto tal cual estaba. En escritura, aquí eu non cambio nunca nada, porque non vou a publicar por correo electrónico. Así que isto o deixamos tal cual está. En lectura, aquí vemos o número máximo de entradas para mostrar no sitio, 10 entradas, pero isto tampouco vamos a utilizar, porque non vamos a utilizar o sistema tradicional de WordPress de blog. Así que isto non o vamos nin a tocar. Comentarios, aquí é importante, como vedes aquí,
que temos na nosa entrada un comentario, é moi doado que nas páxinas web, se permitimos os comentarios, énchense de spam. Non se van a publicar automáticamente, senón que aparecen aquí en comentarios, como tes un novo comentario, tes que darlle a aceptar comentario, rechazar comentario, pero se chega moito spam, son avisos constantes que dicimos, teño que quitar os comentarios. E antes de que chegue a pasar, só podemos quitar aquí, quitando esta opción. Permitir a la gente enviar comentarios en las nuevas entradas. É importante desmarcar isto, por defecto ben marcado. E así, nas novas entradas, xa non aparecen comentarios. Xa non aparece este bloque de deja unha respuesta. Ahora, como esta é unha entrada que xa estaba publicada, sí que sigue aparecendo. Pero esta entrada vamos a eliminala, así que non importa. Despois, aquí, medios, non vamos a tocar nada. En enlaces permanentes, isto é importante de cara ao SEO, facer URLs orgánicas que se podan entender facilmente. Por exemplo, simple, engádelle un código a cada entrada. Isto é terrible para o SEO, porque non controlamos o nome da entrada. Día nome pode estar guai se temos un blog con moitas carpetas, moitos contidos, por exemplo, un xornal, ¿no? Que pode clasificarse por ano, por mes, por día. Se subimos moitísimo contido, isto pode estar ben. Mes e nome, se subimos menos contido, en de que esta apenas se usa. Numérico, nada. Nome da entrada sería o ideal, porque sempre vai a coller o nome que lle demos á páxina ou á entrada que fagamos. O nombre de la entrada sería a configuración básica. E guardamos. En privacidade, ten aquí os ajustes que son a política de privacidade, digamos que hai xa estandarizada na Unión Europea de aviso legal e cookies, non? Se nos di que crear unha nova página de política de privacidade se non a temos, e xa ven un texto aquí por defecto, que podemos editar. Texto sugerido, e xa nos di aquí como ten que ser este contido. Cando acabemos de editar, publicamos e listo. Xa temos a nosa página de política de privacidade. Página de política de privacidade. Saben unha por defecto con borrador, pero sen contido. Eso sería en ajuste. Vale. En ferramentas, aquí en herramientas, temos tamén importar, exportar, diferentes configuracións. Salud del sitio é unha opción que está guai, que antes había que instalar un plugin para isto, que nos vai decir se o noso sitio está ben, ¿no? Por exemplo, aquí se me salta un error crítico. Non é tan crítico como parece, pero bueno, por seguridade, se nos di que isto hai que cambiarlo, ¿no? Só di, seguridade, versión de PHP. Se non sabemos a que se refire, só temos que poñernos en contacto con o noso hosting, ¿no? Dicimos, mira, o WordPress que teño, dame este aviso. Xa nos fan eles a sección. Por iso é tema xa de servidor. Como tu web non usa HTTPS, que é o certificado do servidor. Tamén son configuracións do servidor que dende aquí non o podemos cambiar, así que deberíamos contactar con o noso hosting, ¿no? Se non o sabemos facer nós. Pero iso que WordPress é tan interesante que xa nos avisa de que hai estes erros ou melloras que se poden facer. A información que vemos aquí é información xa técnica do propio WordPress. Por se no hosting nos preguntan que versión de WordPress tes? Versión. En que idioma está? Que URL ten? Aquí tens toda esa información. Despois, o seguinte paso para facer unha página web dende cero é instalar os plugins necesarios para facelo, ¿no? É dicir, co editor de WordPress, aquí en páginas, en añadir nueva, temos un editor parecido ao de wordpress.com, que eles chamanlle Gutenberg, que é o editor de bloques. Hai unha opción moitísimo mellor para facer este tipo de estas páxinas hoxe en día, como son, por exemplo, Elementor. Elementor é un constructor visual de páxinas. É un plugin gratuito. En plugins
Isto hai que tomar boa nota destes plugins porque son esenciais para facer unha página web. O primeiro, en añadir nuevo, temos aquí un buscador. Xa temos aquí todos os plugins que temos na versión de wordpress.com. Aquí están todos os plugins gratuitos no buscador. Buscamos Elementor. E nos aparece aquí Elementor Website Builder. Instalar agora. Despois, a partir de Elementor, hai outros moitos plugins, ¿no? Addons para Elementor, addons, hai un montón de addons para Elementor. Activar Elementor. E xa temos Elementor instalado. Isto que significa? Que xa podemos facer as nosas páxinas web con este constructor visual. Antes de comezar a diseñar a página web, hai outros plugins que son moi importantes de instalar, ¿no? Por exemplo, por seguridade, WordFence, engadir novo, WordFence é un plugin de seguridade que monitoriza a nosa página web para evitar ataques, bloqueos, spam e todo tipo de ataques que poda recibir a nosa página web. Porque WordPress, ao ser o servicio máis utilizado no mundo de creación de páginas web, tamén é, por lógica, o servicio máis atacado, ¿no? WordFence sí que nos axuda a meter unha capa de seguridade, ¿no? É moi sinxelo, simplemente hai que obter unha licencia de WordFence. Temos que ter preparado aquí o correo electrónico, unha licencia gratuita. Poñemos o noso correo. Esa se rexistra. Dinos aquí que foi enviado o noso correo. Esa nos di que podemos instalar a nosa licencia automáticamente. Vale, xa vai directamente aquí ao noso WordPress. Eso temos que darle a instalar a licencia. Este ten como o seu propio dashboard onde podemos ver os análisis que vai recibindo. Ata que non teña un tempo a página web online non recibiremos informes, ¿no? Pero xa dende agora está monitorizando a página web. Seguindo cos plugins esenciais, o de Yoast SEO é o que nos axuda a facer post e contido máis optimizado para redes sociais, para buscadores, para mellorar a posición das nosas webs en Google, ¿no? En outros buscadores. Tamén ten unha pequena configuración, pero simplemente coa que ten por defecto xa funciona isto. Outro plugin que tamén é bastante práctico, que complementa un pouco nosos plugins instalados entre Elementor, WordFence e Yoast SEO. Outro que complementa moi ben todo isto é un plugin de copias de seguridade. Porque se facemos copias de seguridade regularmente, aínda que o noso hosting xa as teña, podemos controlar perfectamente como estaba a nosa página nun momento concreto do tempo, cos cambios que sabemos que están feitos. O máis famoso e o máis utilizado é Duplicator.
Duplicator sirve tanto para hacer copias de seguridad, backups, como migraciones de webs, en el que esto es un poco más avanzado, pero tiene esa doble función. Este es un plugin súper sencillo de entender. Los plugins sabéis que siempre buscar, instalar, activar. No tengo más misterio. Con estos 4 plugins podemos comenzar a trabajar. Duplicator, engádese aquí. E o que fai é crear nuevo, crear un paquete, como he hecho aquí, que podemos poner un nombre, analiza el sitio explorando todos los archivos, dinos si está todo ok, continuamos co proceso e créanos unha copia exacta da nosa carpeta de WordPress nun arquivo .zip que podemos descargar. Tarda un momentiño en xerar o arquivo, depende o tamaño da nosa página, tarda máis ou menos. E xa podemos baixar o arquivo e un instalador, que isto depois na documentación se pon aquí como instalo este paquete, ¿no? Que se pon aquí un pouco como recupero a miña página web. Pero isto xa é ter este arquivo no noso ordenador en un disco duro externo, en vez de só na nube, é unha medida extra de seguridade para recuperar a nosa web. Con estes plugins xa podemos comenzar a traballar. Vamos a crear unha página nova que sería unha landing page. Por exemplo, temos un negocio que queremos crear unha landing page. Aquí sabemos como funciona Yoast SEO, ¿no? Que nos vai dicindo con cores, unha cosa bastante sinxela, se a nosa página está funcionando ben. Vale, o primeiro é escribir un título. Como é a página de inicio, vamos a poñerlle home, que é como un estándar xa en diseño web para chamar a esa página que entras cando entras nun sitio web por primeira vez, ¿no? A página home de inicio. E aquí vamos a darlle a publicar. Por que podemos darlle a publicar xa? Porque é unha página que está xa online e podemos editar desde aquí directamente. Aquí en wordpress.org, no WordPress instalado no hosting, temos esta barra arriba que son accesos directos. Yoast SEO, que se nos vai dicindo como vai a página, añadir novos elementos, personalizar, editar ou ir ao escritorio. Aquí o que nos interesa é cando entramos, por exemplo, quero editar a miña página, ¿no? Pois vou aquí a página home, editar a página. Esa nos inclúe este botón, editar con Elementor. Antes de nada, para que esta página home sea a nosa página principal, vamos a cambiar esa configuración, que é unha configuración de ajustes lectura. Tu página de inicio muestra unha página estática. Elegimos home, a página de inicio. Guardamos os cambios. E que fai este cambio? Que darlle o icono da casita, visitar el sitio, ou entrar na nosa URL, xa vaya a página home directamente. Como dicía, vamos a editar a página home, pero esta vez vamos a editarla en vez de con bloques, con Elementor. Xa nos di Elementor cargando. O editor de Elementor é moi sinxelo. É como un estilo de editor drag and drop, ¿no? É dicir, pinchar e arrastrar. Do estilo MailChimp, MailRelay, he elevado ese concepto a WordPress. Vale, a primeira configuración na nosa landing page é, por exemplo, quitar estes enlaces que non nos interesan. Non vamos a ter ningún menú porque vai ser unha página de inicio. Hai que comezar por estes iconos de abaixo a esquerda, ajustes da página. Aquí podemos cambiarlle o título da página, en vez de home pode ser mes de deseño, que é o nome que aparece arriba, Elementor mes de deseño. O estado, se estamos traballando na página, podemos poñelo como privada, por exemplo, ou publicada, ainda que realmente
é óptimo poñelo como publicada, porque así xa os robots de Google se van indexando a nosa página. Ainda que non teña contido, sí que xa recollen os datos que vamos engadindo. Podemos engadirlle unha imaxen para que funcione como un reclamo en Google. Esa imaxen que aparece á esquerda das búsquedas de Google, insertar medio, e así aparecería a nosa página en Google con a imaxen á dereita. Desde aquí se controla. As úteis serais. Podemos esconder o título para que non apareza a palabra home. E podemos aquí quitar a estrutura da página. Ten varios, ¿no? Tema, blog, Elementor. Os principais son estes dous: Elementor Canvas e Elementor ancho completo. Elementor ancho completo o que fai é adaptar o contido a todo o ancho da pantalla. Bastante sinxelo. Por isto depende o tema que querexamos, complícase un pouco. E temos Elementor Canvas, que este é o que nos interesa ahora mesmo. O que nos fai é un lienzo en blanco para comenzar a traballar. Cada vez que facemos un cambio, actívase este botón de actualizar. Isto é para ir guardando cambios. Actualizar. E para ver como queda a nosa página web, temos este botón de previsualizar cambios, que é un preview. Agora temos unha página en blanco, que se corresponde ao que estamos vendo. Ou se queremos ver a página en vivo, temos este menú aquí, que ten ajuste de sitio, temas ou ver página. En ver página se nos leva a página online, ¿no? Digamos, esta sería a preview. Vale, en Elementor, para empezar a engadir bloques, hai que entender dous conceptos moi básicos, que se chama aquí básicos, ¿no? Que son os básicos de Elementor. Con estes elementos xa podemos facer unha página web. O principal sería, por exemplo, engadir unha cabeceira, ¿no? No botón máis engadimos seccións dunha maneira de por columnas primeiro. Na carpetita esta son bloques que é da opción de Elementor Pro. É dicir, como moitas destas aplicacións ten unha versión de pago que nos inclúe máis características, pero en principio non debería facer falta. Hai bloques que veñen predefinidos con Elementor gratuito, ¿no? Aparecen aquí. Os que son Pro xa veñen coa etiqueta que non o podemos utilizar. Por exemplo, se queremos un bloque de header, de como sería a página a parte de arriba da web, temos aquí header. E xa temos varios bloques. Non hai ningún Pro, porque o header é unha opción bastante específica. O que podemos ir buscando en todos os bloques algún que nos interese para a parte de arriba, ¿no? Ou creado dende cero. En páginas xa temos páginas completas. As plantillas Pro aparecen por aquí, e outras máis concretas, ¿no? Por exemplo, temos Wireframe, Home, página 1, About e Gallery. Con estas poderíamos empezar a traballar. O que fai é, cando íamos a insertar, nos di que tamén hai configuracións da página, como estilos e outro tipo de configuracións. Aplicamos. Aquí non funciona a conexión coa biblioteca, pero bueno, non pasa nada. Isto simplemente o que fai é facilitar un pouco a vida, porque engade estes bloques para despois nos editalos na biblioteca. Podemos facelo a man dunha maneira super sinxela, é dicir, no botón máis engadimos unha sección. Queremos facer unha sección que sexa ancho completo e cun texto no medio. Esa aparece aquí. Elementor ten este tipo de menús, sempre son iguais.
disposición, estilo, avanzado. Disposición é caja que só ten un ancho, vamos a poñerlle un fondo para que se vexa ben, por exemplo, esta cor vermella. En disposición vemos como este cadrado, que é a columna do contido, como encaja, vai medrando, é dicir, podemos adaptándose a píxeles, é dicir, se queremos que se adapte sempre a 1920 por 1080, pois o poñemos aí, 1920 ou 1440. Se polo contrario queremos que sexa o ancho completo, e actualizamos. Ahora, na páxina non se vai a ver nada, porque non temos contido aínda, é dicir, hai que engadir contido dentro do bloque este para que se vexa algo. Hai que engadir, por exemplo, un encabezado. Aquí podemos editalo, contido, estilo, avanzado, sempre igual, só que cada bloque ten a súa propia configuración. Por exemplo, aquí sería mes de deseño. Ven con este estilo particular. Aquí, no menú de hamburguesa, podemos cambiar en ajustes del sitio as cores do noso propio sitio, é dicir, colores globales que se chama. As colores globales, para non ter que estar todo o rato pensando que cor utilizo na miña páxina web, pois vamos a cambialo dende aquí. Por exemplo, a nosa páxina web utiliza un tono vermello, unha cor secundario que é un gris, o texto vai ser negro, e despois hai un énfasis con unha cor, digamos, para resaltar, que, por exemplo, unha cor complementaria do vermello, ¿no? Un verde. Estas serían as nosas cores globales. Actualizamos, estas se cambian para toda a web. O mesmo coas fuentes globales. Unha fonte principal, que, por certo, aquí ven Lato, podemos utilizar outra que do catálogo de Google Fonts. Por exemplo, vamos a utilizar Rubik. Esa se cambia. Se non nos gusta Rubik, por exemplo, podemos utilizar, por exemplo, Varela Round. Se nos gusta esta tipografía, pois aí quedaría. Podemos utilizar outras fontes, unha secundaria, unha para texto, outro para énfasis. Aquí podemos cambiar tamén o estilo de tipografía de H1, H2, H3, cando temos webs moi completas. Para unha landing page non fai falta. Aquí podemos cambiar a identidade do sitio, o fondo, o logo, os botóns, como se ven, pero en principio, colores e tipografías sería o ideal para cambiar aquí. Para comezar, actualizamos, se nos di volver al editor. Vale, ahora isto colleu a cor por defecto, que aparece aquí, en principal. Para cambiar estas cores, damoslle aquí, a este editor de cores, co seu fondo vermello, mellor en branco, para que sexa lesible. E podemos cambiarlle a estrutura, é dicir, centrado e un tamaño incluso máis grande, ¿no? Aquí podemos cambiar o tamaño do texto, pero que ocupe todo isto. Por exemplo, letra 64. Vale. Se queremos que esta sección sexa máis ancha, hai dúas maneiras. A maneira ideal é editar a sección e darlle un alto. Podemos ajustar a pantalla, que nos fai que se asuste a pantalla que ten o usuario nese momento, ou un alto mínimo, onde podemos controlar o alto da sección. Por exemplo, 550 píxeles, que se ven en todas as pantallas e deixanos ver contido debaixo. Vale, para editar este bloque, despois, a sección, en vez de unha cor vermello, como fixen antes, en estilo, color. Podemos cambiarlle aquí a cor facilmente. Das cores que temos elexidas como globales, que poden ser as cores da nosa imaxe corporativa, ou poñer unha cor propia. Algo moi típico dunha páxina web, por exemplo, é engadir unha imaxe de fondo. Podemos seleccionar unha imaxe de fondo
insertar medio, e así nos queda. Que pasa? Que a imaxe vais a ver un pouco rara, porque fai falta configurala sempre. Isto igual en todas as configuracións de elementos é igual, ou das imaxes. Posición, centro, centro, centro nas imaxes. Centro izquierda, vai collendo referencias, no, do centro, etcétera. Adjunto, é dicir, que quede fixo cando facemos scroll, ou desplazamento, que se desplace co scroll que facemos. Repetir, por certo, non repetir, porque se a pantalla é máis grande que a imaxe, vaise a repetir como un mosaico, e o tamaño da pantalla automáticamente sería este, abarcar sería pilla o ancho da imaxe e contiene, pilla todo o, digamos, que mete a proporción orixinal de imaxe no bloque que temos. Se de 500 píxeles e queremos máis alta, pois temos que facer isto máis alto ata que encaixe na nosa pantalla completa. Pero se queremos manter os píxeles de antes, o ideal sería que sexa en abarcar. Vale. Se queremos que unha capa de fondo, podemos engadir outra cor para oscurecer esta imaxe, por exemplo, un negro, e que isto sexa máis oscuro ou máis claro, ou con blanco para facer isto máis claro, ata ser blanco, e con opacidade vamos controlalo. Que pasa? Que ahora o noso texto non se ve, é tan sinxelo como ir pinchar aquí e cambiar o color, pois o vermello, e xa o cambiamos dunha maneira super sinxela. Cando estamos xa, pues, buscaba ver como estaba antes. Hai un botón aquí en Elementor que é o historial, que fai dende que comezamos a editar, vai rexistrando as nosas accións. Podemos ir cara atrás cando estaba a versión que nos gustaba, que era esta, pero co texto en blanco. Vale, para engadir outro elemento, é tan sinxelo como arrastrar aquí ata aquí o widget, que se vai aquí neste icono, e, por exemplo, queremos facer un texto. Texto. Se nos mete aquí un texto de proba para ver como vai quedando. Queremos separar o texto da parte de arriba. Se vamos a actualizar, ver como queda, vemos que o texto está moi pegado arriba, ¿no? Ten como unha altura por defecto. Hai dúas maneiras de facelo. Expliqueivos a de o alto, ou a altura mínima da pantalla, ou con en avanzado, que podemos engadirlle un marxe superior e inferior. Marxe é todo o que hai por fora do cadrado coa liña azul, por exemplo, 150 píxeles por arriba ou por abaixo. Se é demasiado, pois 50 píxeles. O recheo, relleno, é todo o que hai dentro do bloque. Se hai 100 píxeles dentro, vaime meter un espacio dentro do bloque. Isto é importante, porque se agora quero meter un fondo a esta sección, en estilo, vamos a ver que queda o fondo da sección queda en gris e o marxe que fixemos entre os elementos, o que está por fora, queda en blanco, porque é o fondo da nosa páxina. Así que neste caso, se queremos manter o fondo gris, hai que quitar o marxen de arriba e o marxen de abaixo. E quedaremos co fondo gris, sen espacio aquí. Vemos aquí como quedaría, en actualizar, e así quedaría. Ahora queremos engadir unha imaxe á dereita, tan sinxelo como añadir nova columna e vai creándonos diferentes columnas para os lados, ¿no? Pódense borrar
con botón dereito enriba do elemento, borrar. E agora vamos a engadir esa imaxe arrastrando o bloque de imaxe ao lado. Por defecto, ponnos esta imaxe que está moi ben cando estamos facendo unha página web e aínda non temos claro o contido ou o que queremos engadir, porque nos pon estes textos de proba, imaxes de proba, para ir simplemente construindo a nosa página web. Para ver que estes elementos están aquí moi pegados, hai unha opción que é espacio entre columnas, que por defecto ven así, sin espacio, pégase todo máis, angosto, extendido, ancho. A min gústame o de personalizado, porque controlas o espacio que hai entre os elementos. Que podemos. Aí está. O espacio entre columnas podemos controlalo máis. A imaxe faise máis pequena e o texto. Porque estalle metendo un marxen os elementos entre si. Por exemplo, 50 píxeles de marxe. Para ver como vai quedando esta páxina, podemos velo dende aquí, e despois hai unha opción en Elementor que é maravillosa, que é o modo adaptable. O modo adaptable tamén nos vai a servir para saber como vai quedando a nosa páxina web en escritorio, en tablet, en móvil. Elementor por defecto xa é responsive. Vemos que as imaxes xa se adaptan ao móvil, á tablet, pero que pasa? Se editamos algún elemento individualmente, o estilo vaise gardar para os tres, ¿no? Así que temos que editar en móvil. O tamaño do texto en móvil é moi grande. Aparece así porque isto que significa? Que só se vai a cambiar en móvil. Por exemplo, en móvil queremos que sexa así de pequeno e isto que non sexa tan alto. Pois cambiamos tamén o alto. Este texto, por que se ve así? Porque temos un espacio de columnas moi grande. Facemos o espacio máis pequeno, facemos a caixa esta máis grande, quitámoslle o recheo e poñémoslle, por exemplo, 20 píxeles, e xa se nos adapta. Isto fai que cambie o deseño en escritorio? Non. O deseño en escritorio segue igual, pero o deseño en móvil, ahora temos en móvil este deseño, que é o que estamos aquí editando, en escritorio este deseño, que é unha adaptación. É dicir, podemos controlar o responsive, é dicir, como se ve en cada elemento. Para seguir editando a nosa páxina, co que temos por aquí, pois vamos a facer unha breve explicación de para que sirve cada cousa. Por exemplo, sección interior. Podemos facer unha sección dentro dunha sección. Isto parece un pouco redundante, pero se temos aquí unha sección con 2 columnas, por exemplo, podo meter nesta columna outra sección que a súa vez teña 2 ou 3 columnas. Por exemplo, 3 columnas. Para que? Por se quero poñer, por exemplo, diferentes imaxes, unha en cada bloque, pois poder facelo facilmente. Despois, teño que ir engadindo cada elemento a man? Non, o que podo é duplicar o elemento. Duplicar e mover. Se son elementos iguais, podemos duplicalo. Aquí, no espacio entre columnas, podemos darlle sen espacio e poñerlle e xogar cos marxes dos elementos. Para ver como se ve isto completo, podemos cambiar aquí a ancho completo e mover incluso o tamaño das columnas. A imaxe máis pequena, esas 3 columnas que se vexan aquí máis grandes, esas 3 imaxes. Pois así de sinxelo. Ancho completo, para que pille todo o ancho que lle estamos deixando. E despois temos a posibilidade de mover este bloque onde queiramos. Aquí, para aquí abaixo, onde queiramos. Podemos engadir un novo bloque aquí e movelo para aquí abaixo.
Las posibilidades son muy grandes con Elementor. Volvemos para atrás. Seguimos editando. Os encabezados son os H1, H2, hasta H6 podemos editar, ¿no? Sería texto de cabecera. Está cogiendo o estilo propio de aquí, de ajustes de sitio, tipografía, H1. Podemos cambiar este por acorde que queramos. Esto cambiarlo a H1. E poñelo na cor que queramos. Co texto pasa o mesmo, está collendo un estilo global. Ajuste de sitio, fontes globales, de texto, está vendo a tipografía roboto no texto. Queremos que utilice a mesma que o resto da páxina. Varela, esa cambia. Actualizar. Dende aquí tamén podemos cambiar o tamaño do texto. Por defecto, cando engadas un bloque por defecto, sempre pille este tamaño. E despois temos outros elementos, veñen aquí por defecto, que engadir texto, que vimos antes, que engadir un vídeo de YouTube, por exemplo, ou de aquí YouTube, Vimeo, Dailymotion, normalmente YouTube, ou ese vídeo propio, aquí o eleximos o arquivo dos medios. Temos un separador, esta liña que nos mete entre texto e texto, o espaciador, que é parecido, pero sen liña, podemos separar o elemento tanto como queiramos, fainos ese espacio en blanco. Despois temos este enlace de Google Maps, por exemplo, para poñer a nosa ubicación, pantalla completa, ancho completo, sin espacio. Xa nos pilla o ancho completo de Google Maps. Para facelo máis alto, altura mínima, e xa facemos máis alto. E pois aquí no propio widget de Google podemos poñerlle o alto da nosa columna como a queiramos. E por último estaría icono, que sería, como vendía a descripción, engadir icono da biblioteca, que ten aquí unha biblioteca de iconos enorme que podemos utilizar na nosa página web, iconos gratuitos de font awesome, ou subir propios iconos ou formato SVG. Para actualizamos e vemos como quedaría e vemos que Elementor o que editamos despois é o que vemos. É unha das vantaxes que ten. Por iso está sendo últimamente un estándar en edición web, porque o que estamos editando é moi parecido ao final o que vemos. Así que despois podemos axustar un pouco os anchos e tamaños vendo en diferentes dispositivos, pero sabedes que editar unha páxina web é moi sinxelo, simplemente elixir estructuras, elixir elementos e mover dun lado para outro. Ahora tamén un botón cun editor de texto e un encabezado e podemos poñerlle un alto, un espacio entre columnas e un cor de fondo. E así vamos pouco a pouco construindo a nosa páxina web. Unha plantilla en blanco que nos ofrece Elementor e os propios widgets de Elementor. Despois, a maiores, hai Elementor Pro, que realmente non vale tanto a pena
contratar, se vos dedicades a diseñar páginas web, sí que é moi interesante porque desbloquea moitísimos máis widgets como formularios, call to actions, todo tipo de elementos que isto, xa vos digo, é para xente que deseña páxinas web. Despois temos os widgets de Elementor, o sea, de WordPress integrados en Elementor, por exemplo, caja de icono, temos aquí menús, iconos de redes sociales, un conmutador, isto é probar, e ir vendo as necesidades, por exemplo, un listado de servizos. Temos aquí este tipo de edición, servizo 1. E temos aquí icono que podemos personalizar. E temos posibilidade de eliminar elementos e duplicar elementos. Isto é igual prácticamente en todos. En todos os elementos. E temos un montón de opcións máis, en general. Despois temos os propios de WordPress e de WooCommerce. Pero bueno, esas son tendas online, que esa sería a edición web máis avanzada. Pero sabedes que con Elementor e con WordPress a nosa páxina web xa cambia. Bueno, esta páxina xa non existe porque o enlace cambiou. A nosa páxina xa cambiou totalmente, simplemente instalando 4 plugins, así como modo de resumen, ¿no? En WordPress, dende cero, temos 4 plugins que sabedes que podemos facer unha páxina web. Que é unha páxina web que é segura, que é usable, tanto en móvil, en escritorio e en tablet, e que se pode ampliar segundo as nosas necesidades, con versións pros e de pago. Simplemente con Duplicator para ter copias de seguridade, Elementor para construir visualmente a nosa páxina web, WordFence como elemento de seguridade, e Yoaseo que nos axuda cando vamos editando a nosa páxina, Yoaseo, que nos vai dicindo como vai. Aquí nos di que a legibilidade xa vai ben. Falta o SEO, que non o fixemos, pero xa nos vai axudando a facer contido adaptado a Google. E vemos que con estes plugins, as configuracións básicas que fixemos ao principio, generales, como nome de e dirección lectura á páxina de inicio, xa temos unha landing page usable na que podemos comezar a traballar alosado no noso servidor e con totalmente gratuito. Despois, a maiores, como último elemento que vos quería amosar, temos no WordPress apariencia. É dicir, Elementor funciona por si mesmo como un constructor, pero despois, se temos hai temas de WordPress que podemos utilizar para tomar como base do estilo para a nosa páxina web, que temos milleiros e milleiros de temas. Case todos xa son compatibles con Elementor, así que non hai problema. Hello Elementor é o básico que trae Elementor, pero hai outros máis que podemos utilizar. E a maiores tamén, Elementor ten as súas propias configuracións onde podes facer dende integracións con Google Maps, con por exemplo, captchas, perfiles de usuarios, ferramentas como exportar kit de plantillas, crear plantillas. É dicir, unha plantilla é unha temos este tipo de elementos como o de páxina, header. Elementor ainda ten as súas configuracións, que é un plugin que ten moito recorrido, pero o básico será isto, con poder construir unha páxina web o sea, en 15 minutos que levamos, que xa é usable, e que xa se ve ben en calquer dispositivo. Tanto se sexa un móvil ou un
un ordenador, un escritorio. Ata aquí sería a nosa aproximación, a nosa primeira aproximación o que sería a WordPress e como funciona un pouco o interior do programa. Como vedes, é un software pensado para xente que non sabe, non quere programar con código, que podemos editar as nosas páxinas dunha maneira moi visual e moi rápida. Tanto de WordPress como de Elementor hai moitísimas tutoriais, ferramentas online e documentación que podedes buscar, ¿no? Tutorial de Elementor, anos para Elementor gratuitos, todo tipo de documentación de WordPress, como se instala, como se configura, como se fai un WordPress dentro dun WordPress. As opcións son infinitas. Anímovos a practicar con as vosas páxinas web e ver as posibilidades que ten WordPress e Elementor, sobre todo. Se non estades familiarizados cun constructor visual, o mellor é comezar con Elementor. Creo que a día de hoxe a mellor opción. E sen máis, se hai algunha dúbida no chat, pasamos a responder as preguntas. Pois moitísimas grazas, Alberto. De momento non temos ningunha dúbida. Mentres agardamos a que a xente nos las vaya trasladando a través do chat de preguntas e respostas, pois lembrar a todas as persoas que nos seguiron hoxe que o mes de deseño continúa ata o 1 de marzo, que a última sesión será a semana que ven, que remataremos con creatividade para redes sociais con canva.com. Animamos vos a todos e todas as que estades conectadas e conectados a que nos fagades preguntas, non vos quededes con dúbidas, xa que temos a un experto aquí diante de nosa e disposto a responder a todos as cuestións que teñamos. Alberto, se te parece ben, mentres agardamos a ver se a xente se anima. Bueno, vexo que xa chegou a primeira pregunta, así que imos xa con ela. É preciso pagar un hosting para facer a páxina web ou un blog sinxelo? Como dicía o comezo da retransmisión, hai dos maneiras de facer unha páxina web, ¿no? Esta opción que estamos vendo agora, que era de WordPress instalado nun hosting, aí sí que hai que ter o noso servidor instalado contratado, ¿no? Hai opcións moi baratas. Por exemplo, unha moi recomendable é Dynahosting, que é unha empresa galega de dominios e hosting, que ten un soporte bastante bo, realmente, que te solucionan todas as dúbidas, que ten aquí os hostings a un precios moi competitivos. Ten precios moi competitivos a partir do mes. É dicir, o ano estamos falando de que igual pagas uns 50 euros con dominio e hosting. Podes instalar WordPress de unha maneira automática e ten un servizo técnico 24/7. Despois temos a opción que sería a versión gratuita de WordPress, que é o de wordpress.com, que o que nos fai é ter un sitio que é un blog que onde podemos comezar a publicar entradas e páxinas, que é moi parecido ao outro, que podemos comezar a facer, decía, publicar contido, pero coa limitación de que nos vai a poñer sempre esta URL, .wordpress.com. Esa sería pues, a versión gratuita. Se non estamos facendo unha web comercial, pois se non un espazo persoal, esta é unha boa opción para comezar a compartir contido en internet. Un blog, alojado en wordpress.com. Hai outros servicios de blogs, ¿no? Realmente, pero este creo que é un dos máis sinxelos. Despois hai outros servicios a maiores, como poden ser, por exemplo, Wix.com, unha cousa parecida a WordPress, pero máis enfocado a marketing, máis enfocado a facer páxinas web visualmente máis vistosas. WordPress está enfocado ao contido, a crear contido dunha maneira sinxela, ¿no? De páxinas entradas. Así que
para comezar o teu proxecto de, de página web persoal, recomendo usar wordpress.com. Moi ben, moitísimas grazas, Alberto. Non temos, acaba de chegar outra cuestión agora, de Xurxo. Imagino que con el tiempo el editor Gutenberg irá cogiendo más características como el de Elementor. De todas maneras, si queremos un proyecto profesional, no para hacer un blog simple, Gutenberg es una opción real hoy en día. Realmente, o editor de bloques de Elementor supuso un pouco unha revolución a como se traballaba en WordPress antigamente, ¿no? Antigamente, WordPress se utilizaba o drag and drop o dos widgets. O editor Gutenberg, digamos que se chegou bastante tarde, porque o editor de Gutenberg de bloques non é tan personalizable como Elementor. É dicir, Elementor Pro se te dedicas profesionalmente á creación de webs, ten moitísimas opcións, como a creación de plantillas, poder editar os headers e footers, formularios, ten moitísimas opcións que lle comeron totalmente o terreno a WordPress. É dicir, pódese facer con Gutenberg, sí, pero é moitísimo máis laborioso, bastante menos intuitivo, non poder replicar opcións, estilos, da maneira tan rápida como fai Elementor. Creo que Elementor, xunto co competidor, o competidor que ten Elementor é Divi. Divi, vos a ensinar aquí de que vai un pouco. Divi tamén, se buscades por internet sobre WordPress, editores de visuales, digamos, outro que tamén está que é bastante usable, que aquí vemos que é un pouco parecido. Non funciona con bloques exactamente como Elementor, pero sí tamén é bastante visual. Eu creo que a competición está entre Divi e Elementor. Gutenberg que se quedou bastante atrás, ainda que sí que pouco a pouco van engadindo máis cousas, pero copiando Elementor, evidentemente. O que non poden utilizar é a súa propia tecnoloxía, a tecnoloxía de Elementor, porque, claro, é propietaria. Divi sí que é un pouco diferente e pode ser unha alternativa bastante boa a Elementor, pero a día de hoxe o editor de Gutenberg non é competencia real. Quen sabe no futuro. Moitas grazas pola dúbida, era bastante interesante, verdade? Moi ben, moitísimas grazas, Alberto. Agradécenche as respostas dos usuarios que nos la fixeron as preguntas. Sen máis, coido que non hai ningunha máis, ou un momentiño repasar o chat de preguntas e respostas. Pois non temos ningunha pregunta máis agora mesmo pendente. Volvo lembrar a todas as persoas que nos seguiron que ainda están a tempo de anotarse a última xornada do mes de deseño, que será Creatividade para redes sociais con Canva.com, tamén será impartida por Alberto Mandado, e terá lugar o 1 de marzo tamén no mesmo horario que esta xornada, de 5 a 7 da tarde. Sen máis, agradécenche, Alberto, pois o relatorio, por suposto, moitísimas grazas tamén dende o Centro Gaiastec que estés aquí pois impartindo estas relatorios. Pregúntanos se queda grabado, Xurxo, non contemplamos de momento compartir as grabacións, así que nada, de momento sí que o gravamos, pero para uso interno non está contemplado compartir as grabacións das xornadas. Moi ben, pois moitísimas grazas a todas as persoas que nos seguiron e vémonos na seguinte. Vemos a semana que ven, o próximo mércores, coa última charla do ciclo, que vamos a ver un pouco máis en profundidade a ferramenta Canva, como facer publicacións para diferentes redes sociais con esa ferramenta, de unha maneira sinxela e moi visual, para as publicacións en Instagram, en Facebook, en LinkedIn, dunha maneira rápida e moi fácil de entender. Moitas gracias a todos por estar hoxe aquí. Un placer, como sempre. Vémonos a semana que ven.